producilo. Hoxe temos aquí, en Galicia, precios medios de 27 céntimos, de 28, pero eso significa que incluso hai precios moito por debaixo desto. E os costes de produción cada vez se chegan máis aos 40 céntimos. Desta maneira, creo que calquera pode entender que non podemos seguir coa situación que estamos hoxe. Temos unha escalada nos costes de produción que realmente eu creo que, é absolutamente descoñecida en ningún outro sector. Do cereal, do combustible, da electricidade, de todo. Pero realmente temos ademais unha situación que non se pode aceptar. E é que nos rouban de maneira descarada e coa complicidade das institucións. Temos unhas prácticas da distribución e da industria que nos están extorsionando día sí e día tamén. Poñen o leite como produto reclamo nas súas guerras comerciais con precios de 47 céntimos, de 48 céntimos, sacando o seu marxen de beneficio tanto a distribución como a industria e impoñéndonos a nós unhos precios que son absolutamente ruinosos. E isto é unha práctica, unha actividade que nos está arruinando e que ten culpables a distribución e a industria, pero tamén ten cómplices e é quen lles permite actuar desta maneira. Hoxe temos tanto no goberno do Estado como no goberno de Galicia coñecemento desta situación e necesitamos medidas, e a medida urxente é que temos que ter subidas no noso precio do leite, do noso produto que vendemos. Podemos falar a medio plazo de moitas cousas e moitas cousas necesarias. Temos que acabar cunha práctica no que a industria nos impón o precio do leite. Falan dun marco de paquete leite próximo en outubro con contratos, pero esos contratos van seguir servindo para impoñernos o precio do leite, ou vamos poder ter un precio que cubra os costes de produción e que nos vaya aos produtores e as produtoras. Necesitamos tamén que se regule a cadea alimentaria para que todos poidamos vivir do precio do leite. A parte productora, a industria e a distribución, pero tamén a parte productora. Isto tamén é unha cuestión que está neste futuro para dilucidarse e que é moi importante para nós. E necesitamos realmente tamén ter unha ordenación para que non siga habendo excedentes que nos colocan desde Francia ou desde Alemania para arruinar os nosos precios e para arruinar o noso mercado. Como pode ser que aquí haxa precios de leite que vende Francia a 28 céntimos e realmente ali se teña pagando a máis de 32 e subindo? Que está pasando aquí? Esas son prácticas pouco claras, pouco transparentes que teñen que ser vigiladas e sancionadas. Hoxe o ministro está nos dicindo que van traballar nun código que xa presentaron o borrador de boas prácticas para que a distribución se porte ben. Eu creo que xa está ben de tomarnos o pelo. Realmente estamos con unha situación límite, eu non sei se non acaban de crelo, e ese apoio ten que ir en medidas claras, non en boas vontades ou en que queiran axudarnos ou en que queiran ter boas prácticas. Ten que ir en medidas que obriguen a estes que nos están extorsionando a distribución e a industria a pagarnos un